Como cada ano, Noia será un dos concellos da comarca con máis actividades religiosas durante a Semana Santa. Un total de 8 procesións organizadas polas 4 confrarías do municipio compoñen o programa que arrancará o venres 11 de abril coa procesión das Dores. Seguirán a bendición de Ramos e a procesión do Ecceomo o domingo 13, no que se desenvolverá tamén o pregón a cargo de Julián Barrio. As cofradías, as 4 cofradías que forman parte da Semana Santa e que xa teñen a maquinaria toda engrasada para levar a cabo esas 8 procesións que sacamos á calle en Noia nestos días da Semana Santa. Agradecer tamén ao Concello, sin o cal pois sería imposible, todo o engranaxe que ten a Semana Santa, a colaboración que nos brinda, dado que a Semana Santa non só ten unha motivación religiosa, senón tamén social, comunitaria e económica para a vila de Noia. Polo tanto, un ano máis, iniciamos este evento. Será pregoeiro da Semana Santa, o domingo de Ramos pola tarde, o que foi arzobispo de Santiago, hoxe arzobispo emérito, don Julián Barrio. O mércores santo terá lugar o Vía Crucis e procesión do Cristo da Misericordia, mentres que o xoves santo será a celebración da Cea do Señor e a procesión das Carracas. Aquí terá lugar a principal novidade desta edición, coa estrea do paso do Neno Xesús da Paixón, integrado por unha decena de cativos de 4 a 10 anos. O venres santo concentrará gran cantidade de actos dende ben cedo. Pola mañá terá lugar o santo encontro no curro e posterior procesión, mentres que pola tarde celebrarase a Paixón co desencravo e a procesión do Santo Enterro e a Soidade. O sábado santo ás 10 da noite dará comezo a Vixilia Pascual e o domingo a procesión do Resucitado e Misa de Pascua. No ato de presentación das actividades fíxose entrega do premio o gañador do concurso fotográfico que ilustra o cartel deste ano, Claudio Álvarez Ayuso. Felicitar tamén a Claudio como gañador deste concurso. Creo que logo está previsto a entrega do premio correspondente e hoxe pois representado a través da súa filla, e creemos que pois é unha boa idea a que se tivo no seu momento de promocionar e de premiar digamos a fotografía ou a ilustración que permita poñer de referencia a Semana Santa noiesa. Creo que unha imaxe vale máis que 1000 palabras e é evidente a vistosidade, o colorido, o aspecto, o primeiro plano e o trasfondo, e por tanto parabéns por ese premio,